grabando podcast. Eu son Xaquín Rubido, portavoz da Plataforma en Defensa da Ría da Arousa, que é o colectivo que convoca esta manifestación. O modelo industrial depredador e de enclave do Partido Popular destrúe o noso territorio e hipoteca o noso futuro. Nun contexto de crise climática, a auga é fundamental para as vindeiras xeracións. Estamos vendo que hai moita xente participando, non? En esta manifestación masiva por terra e por mar, queremos reclamar a dimisión do conselleiro do Mar e das conselleiras de Medio Ambiente e Industria por incompetentes. E pedimos e exiximos un cambio de rumbo na Xunta de Galicia. Este modelo é incompatible coa nosa xente, coas miles de familias que viven do sector agrogandeiro, do sector marisqueiro, das bateas e do turismo sostible. A Rueda debe dimitir tamén, non, xa? Bueno. É máis que probable que este proxecto teña licencia administrativa, pero que é 100% seguro é que este proxecto non ten licencia social. Seguimos denunciando a falta de transparencia por parte do Goberno autonómico, non dando acceso aos informes sectoriais, nen ao desenvolvemento e modificacións do proxecto. José Suárez de Pina, CEO de Altri, ten motivos máis que suficientes para marchar, xa que non ten ningún lugar neste país onde se queira o seu proxecto nin fondos para facer. Sonche Cancelo e pertenezco á plataforma en contra da mina de Touro, Mina Touro Fino non. No caso da mina de Touro, chove sobre mollado. Abriuse nos anos 70 e pechou a finales dos 80. Contaminou as nosas comarcas, o río Ulla e a ría da Arosa. Non só iso, hoxe en día sigue a contaminar, porque a empresa ca complicidade da Xunta de Galicia non reparou os danos que fixo esa mina, e era a súa obriga. Pois ben, agora pretende abrir outra mina e máis grande, e facela máis grande polo que a contaminación multiplícase nas comarcas da Conca do Ulla, na ría, no río e na ría da Arosa. Altri, a mina de Touro e os vertidos da ría da Arosa é o mesmo problema. É o mesmo problema e seguramente a maior amenaza que temos as galegas e os galegos nestes momentos aquí. Por iso, hoxe, xuntámonos a pesar do temporal, moitas persoas e moitas que non poden estar, pero que quixeran estar, co cual queda evidente que a aceptación social aquí a vemos, berramos alto e claro. Nin Altri, nin mina, é Rueda o que contamina. Nos aquí, desde a Pobra do Caramiñal, co apoio de miles de persoas e 500 barcos, queremos exixir a dimisión do conselleiro do Mar, a conselleira de Industria e a conselleira de Medio Ambiente. Pensamos que a Xunta ten que cambiar de rumbo e a Rueda é o responsable. A ver, a día de hoxe a ría xa está moi saturada de tema de vertidos, como a situación dela en produción xa está baixando. Estas dúas industrias, como é a mina e como é a Altri, o que vai implicar é que sea a destrucción total desta ría. E o que estamos intentando facer hoxe con esta manifestación é parar estas dúas industrias e que non se leven a cabo. Intentaremos luchar por todo como sea fácil para nós e polas nosas forzas, intentar que isto paralo e que non vai adiante. Sí, estamos todos, hai patróns que están por mar, a día de hoxe están aí esperando fora e outros patróns estamos aquí diante. Estamos, a maioría dos patróns estamos todos hoxe aquí. Sí, é que estamos vendo que a produción está baixando e isto sería o noso fin. É o que vamos a intentar é loitar por noso traballo. Y el río Ulla y la ría de Arosa forman una unidade ecogeográfica que non se pode dividir.
va a tener un impacto global sobre todo ese ecosistema y por tanto va a afectar ao futuro de miles de familias del sector agrogandeiro, del sector del marisqueo de las bateas y también al turismo sostenible de este país. Y eso afecta ao futuro de toda Galicia. Por eso estamos aquí denunciando este modelo industrial depredador y de enclave del Partido Popular que hipoteca nuestro futuro y que destruye nuestro territorio. Y que además se produce en un contexto de crisis climática donde el agua y la soberanía alimentaria van a ser fundamentales para las futuras generaciones. ¿Y cuántas manifestaciones lleváis ya? Es un montón. Uy, llevamos muchísimas, no sé decirte. La anterior fue aquella en la que 100.000 personas o más invadieron varias veces seguidas la plaza del Obradoiro, la plaza emblemática que llevamos llenando ya varias manifestaciones, y hoy en día es un clamor social de toda Galicia que este modelo atenta contra la esencia de Galicia, contra el espíritu de Galicia. Pretende cambiar nuestro modelo productivo y que pretende cambiar también nuestra identidad cultural, nuestro paisaje cultural. Pero esta es la manifestación más masiva por lo que parece incluso. No es la más masiva porque las dimensiones de A Pobra do Caramiñal impiden que se exprese esas miles y miles de personas y de familias que se ven afectadas por estos proyectos. ¿Cuántos sois hoy más o menos? Y también de barcos, ¿no? Claro, vamos a ver, los barcos aún no tenemos una estimación, pero pensamos que van a estar alrededor de los 600 de la tercera y de la cuarta lista, y en lo que se refiere a la asistencia de personas, por ahora no vamos a dar un número. Cuando lleguemos al palco podemos hacer una estimación más real. Perfecto, ya por último, solo de que, para que descanse él, que bueno, esta manifestación es por barcos, o sea, con barcos también, eso sorprende, pero con alerta naranja no es para nada, ¿no? Porque esto es importante. Vamos a ver, la manifestación por mar se hace de acuerdo con Capitanía Marítima, y una cosa es la estimación que hacen el día anterior y otra cosa es cómo evolucionan los acontecimientos en el mismo día de la manifestación. Nosotros estamos en contacto directo con Salvamento Marítimo y con Capitanía Marítima, y evidentemente vamos a cumplir con los requisitos para que la manifestación de barcos acontezca con seguridad y no haya ningún problema. Por tanto, la seguridad marítima es fundamental para nosotros, igual que se la exigimos al resto de los mercantes que atraviesan nuestras costas. Valemos de persoas as que estamos na Pobra do Caramiñal dicindo que queremos futuro, que non queremos industrias contaminantes, que queremos defender a nosa ría, que queremos defender o río Ulla, que queremos defender a toda a xente que vive do medio rural e do mar, porque esta é unha loita polo futuro de Galiza e é desde logo unha clave que se paralice Altri para que non se hipoteque o futuro dos nosos fillos e das nosas fillas. Por lo tanto, pido ao señor Rueda que escoite a esta marea de dignidade e que rectifique, porque o Partido Popular, cando se trata de Galiza, só acerta cando rectifica. E hoxe, o señor Rueda, en vez de criminalizar a quen se moviliza, en vez de intentar desprestixiar as persoas que están participando nesta movilización, o que debe é escoitar o clamor social que hai en Galiza en contra de Altri. Porque hai unha pregunta que aínda non nos respondeu o señor Rueda. Altri é unha empresa portuguesa. Se a macrocelulosa é tan estupenda, por que non a queren en Portugal? Lamentablemente estamos vendo a un goberno que non ten proxecto de país e que non ten proxecto industrial. Por eso mira cara ao pasado, cara ás empresas contaminantes do franquismo. Iso é o que nos ofrece o señor Rueda, franquismo industrial. En 1963, Franco impuxo a golpe de bayoneta a ENCE en Pontevedra. En 2025, o señor Rueda quere impoñernos
a Altri na comarca da Ulloa contaminando a ría de Arousa. Xa desfixeron a ría de Pontevedra e non vamos a permitir que ese sexa o futuro da ría de Arousa, que ten ameaza de Altri e que tamén ten ameaza desa mina de Touro, que son dúas bombas ambientais que poñen en risco a ría máis productiva do mundo. Polo tanto, o señor Rueda ten que escoitar e ten que rectificar unha decisión que é nefasta para o futuro do noso país. Porque vemos a un goberno que, en vez de estar defendendo o interese xeral, está defendendo o interese dunha empresa portuguesa que, por certo, ten de socia a Grinalia, a empresa na que traballa a exconselleira de Medio Ambiente e tamén compañeira de partido do señor Rueda, Beatriz Mato. Vemos a un Partido Popular onde as portas giratorias funcionan e isto volvese en contra do país. Polo tanto, o que nos estamos pedindo hoxe aquí, igual que toda a cidadanía galega que se está manifestando, pero que creo que está expresando o clamor que hai en contra desta macrocelulosa, e que queremos futuro, que queremos industrias verdes, que queremos que no noso país se coide o medio ambiente e que non queremos a bomba ambiental de Altri. Polo tanto, pido yo, señor Rueda, que escoite a cidadanía, que rectifique e que diga con nós: Altri non, Galiza sí. Moitas grazas. Un proxecto que non é bo para Galicia, despois de examinar ademais todo o que temos que estudiar cando é un proxecto deste tipo, non? A cuestión medioambiental, que é evidente, onde hai unha día onde impón moitísimos condicionantes, unha proposta económica onde ora sabemos que a empresa solicita 250 millóns de fondos públicos de todos os galegos e das galegas para un proxecto que non é bo para Galicia, non? E é un proxecto ademais que aspira a axudas públicas onde os socialistas estamos absolutamente en contra e creemos ademais que é un proxecto que non encaixa nesas axudas dos fondos europeos por innovadora e por sustentabilidade. Un proxecto Tamén que non lle pedimos ao PSDG que non se poña de perfil, que se posicione claramente en contra da macrocelulosa Altri, en contra da miña de Touro. E por eso levamos tamén o tema ao Congreso e para a semana que ven pediremos a comparecencia da ministra de Transición Ecolóxica e do secretario de Estado. Ningún euro de diñeiro público para esta loucura. Tamén lle pedimos ao PSDG que non se poña de perfil, que se posicione claramente en contra da macrocelulosa Altri, en contra da miña de Touro. E por eso civil a un proxecto como de Altri, que Galicia nin quere nin necesita, e tamén a mina de Touro, non? Porque os dous van á Conca do Ulla, que é, ademais, a principal arteria fluvial que alimenta a ría de Arousa, a gran xoia da corona da costa galega, que temos que coidar, non castigar con máis efluentes tóxicos, non? Tamén é unha resposta da sociedade civil á recente declaración de impacto ambiental favorable á empresa, aínda que condicionada, para nós unha declaración de impacto ambiental moi inconsistente, unha declaración de impacto ambiental que deixa demasiados cabos soltos, que é moi escurantista e que ademais deixa demasiadas cousas á vontade do promotor.